Ola, boas tardes a todas. Vamos a seguir hoxe. Bueno, espero que estedes todas ben e que o levedes máis ou menos ben, claro. Vamos a seguir hoxe onde nos habíamos quedado no tema 16, que estábamos vendo no vídeo anterior todo referido ás mutacións, aínda que nos quedaba unha pequena parte sobre mutacións por falar. Nos habíamos quedado exactamente na páxina 286, vale? Entonces, unha das cousas polas que son importantes as mutacións é a relación que teñen as mutacións co o que chamamos a evolución biolóxica, vale? Vos sabedes que cando falamos de variabilidade xenética nos decimos que hai dúas fontes principais de variabilidade xenética. Unhas son as mutacións, e a outra é a recombinación na meiose, non? O entrecruzamento das cromátidas non irmás, é dicir, as cromátidas dos cromosomas homólogos. Bueno, vos tamén sabedes de outros anos que hoxe en día a teoría evolutiva máis aceptada é a que se coñece co nome de neodarwinismo ou teoría sintética da evolución. O que dice esta teoría, ou está baseada esta teoría na teoría darwiniana, na teoría de Darwin, da selección natural, e, por outro lado, os aportes da xenética que coñecemos hoxe en día, sobre todo, a cuestión das mutacións. Básicamente, esta teoría neodarwinista, os seus postulados se basan na mutación, na selección natural e despois o concepto de especiación. Vamos a empezar primeiro polo primeiro de todo, que é a mutación. A mutación é a principal fonte de variabilidade xenética. Entonces, hai que decir que a mutación na natureza sucede ao chou. Entonces, esta primeira componente da teoría, digamos que é o chou, é o que en castelán chamamos o azar, vale? En segundo, bueno, por outro lado, xa o dixen antes, é a fonte de variabilidade xenética, é dicir, que se orixinen novos xenes, novas variedades, novos alelos, vale? En segundo lugar, temos a selección natural. A selección natural o que dice é que o medio, as condicións ambientais, van a facer unha selección de aqueles individuos que teñen ou que son portadoras de as variantes xenéticas que mellor se adaptan ás condicións ambientais que hai en ese momento, de tal xeito que elimina aquelas variedades xenéticas que, digamos, son menos útiles, non? Lóxicamente, a selección natural o que ven dicindo é que solamente ou que teñen máis posibilidades de sobrevivir aqueles individuos que teñen as variedades xenéticas, digamos, mellor adaptadas ao medio ambiente, e as outras son eliminadas. Por que se chama selección natural? Porque isto fai a natureza de xeito, pues, natural, non? Isto tamén, vos recordo que había outra selección que era o que chamamos selección artificial, que é a que leva o facendo o home para conseguir variedades de plantas ou de animais máis productivos, por exemplo, vale? Iso é artificial porque nós é os que estamos controlando esa selección. Pero cando é a natureza quen o fai, pues, digamos, lle chamamos selección natural. Bueno, esta selección natural, a diferencia da mutación, non é o chou, é dicir, a selección natural vai a favorecer aquelas variedades máis axeitadas. Isto quere decir que hai unha componente, digamos, que é contraria ao chou, é dicir, que a selección natural, o sea, a evolución non sería un proceso cego, vale? Que pasa? Que a selección natural depende das condicións ambientais de cada momento, e isto é cambiante. Entón, isto é o que fai que se produzca evolución, non?
Aí vos traigo exemplo de un proceso evolutivo que está demostrado, que é o tema das bolboretas, non? Dos bidueiros, non? Que nun primeiro momento, antes da revolución industrial, pois eran a maioría brancas, e as variedades negras de as negras pois eran inmediatamente comidas polos paxaros porque eran moi visibles sobre a cortiza dos abidueiros, que é clara. Pero con a aparición da revolución industrial e das fábricas, a contaminación escureceu o tronco dos bidueiros, co cal a selección natural cambiou e empezou a favorecer aquelas variedades de bolboreta que tiñan as ás escuras, co cal pasaron as claras de ser as máis abundantes a ser as menos abundantes. Cando desapareceu esa contaminación ao cabo dos anos, pois digamos o proceso se invertiu, vale? En principio, isto que vos acabo de decir da selección natural faría que desaparecesen aquelas variedades que non están ben adaptadas. Que pasa? Que isto non sucede normalmente porque o proceso de selección natural e de evolución é un proceso lento. E por que é lento? Pois porque, entre outras cousas, moitas destas variedades son recesivas, están ocultas no individuo que ten o carácter dominante. Entonces isto fai que a evolución natural pois en principio sexa lenta. De todas formas, xa digo que como as mutacións se producen ao chou, hai unha componente aleatoria tamén na selección, na evolución, vale? Bueno, e o terceiro punto da teoría neodarwinista é o tema da especiación. A especiación é que cando estudiamos a evolución non se produce directamente sobre individuos aillados, sino se produce sobre poboacións. O que evolucionan son as poboacións, non os individuos. Entonces, vos imaginad que temos dúas poboacións. Se estas poboacións durante un tempo permanecen illadas unha con respecto á outra, o camiño que siguen esas dúas poboacións pola selección natural pode ser diferente, co cal chega un momento en que as dúas poboacións teñen tantas diferencias xénicas ou xenéticas que é imposible que se volvan a cruzar os individuos desas dúas poboacións e que teñan fillos fértiles. Entón aí estaríamos falando da aparición de novas especies, vale? Isto é o que se coñece como especiación. Lóxicamente, para que isto suceda, polo tanto, é condición imprescindible o illamento reproductor. Ese illamento reproductor pode ser xeográfico, pensade, por exemplo, unha poboación de unha determinada especie que emigra a unha illa e despois non mantén contacto coas outras poboacións do continente, pero a veces poden ser de comportamento, que teñan diferentes hábitos de cortexo, por exemplo, etc. ¿no? Entonces, cando se produce ese illamento é cando realmente pode haber a aparición de novas especies. Isto fai que a evolución moitas veces digamos que é un proceso diversente, porque a partir dun ancestro común se forman especies diferentes, que é un proceso lento, polo que os acabo de decir, porque a veces é difícil eliminar para a propia selección natural, eliminar aqueles alelos que son recesivos. E é un proceso que afecta as poboacións, non aos individuos. A evolución hai que estudiarla a nivel de poboación, non dun só individuo, vale? Bueno, este é un pequeno repaso de todo o que son a teoría neodarwinista. Sabedes que poderíamos falar moito máis dos predecesores, que é a teoría lamarquista, a teoría darwinista, etc. ¿no? Pero bueno, é un pouco para que recordedes un pouco o que dimos o ano pasado en primeiro, vale? E para rematar con mutacións nos queda que habíamos falado, se vos acordades, o día anterior, de que había determinados elementos ou radiacións, elementos químicos ou radiacións que eran mutáxenos, non? Estos mutáxenos nos os podemos utilizar para producir artificialmente mutacións. Isto nos pode interesar facelo no laboratorio para determinados estudios, non? Entonces,
Moitas destas mutacións que se obteñen no laboratorio suelen ser letais. Entonces, pois, non nos valen, non? Nos valen aquelas que producen mutación para que podamos estudiar despois ou traballar con eses organismos mutados para determinadas cousas, non? Isto se empezou a utilizar moito, por exemplo, coa mosca do vinagre, a Drosophila melanogaster, que se aplicaban radiacións para obter moitas mutacións, non? E isto foi moi importante, por exemplo, para os estudios de xenética. Se damos unha mirada así un pouco por enriba, se empezamos cos microorganismos, as bacterias, os virus, se suelen facer isto moitas veces para obter, por exemplo, vacinas. O que se busca, por exemplo, en caso de bacterias, sería bacterias que, por exemplo, non se lle eliminen a súa cápsula, porque a cápsula os protexe do noso sistema inmunitario. Entón, se eliminamos esa cápsula, estamos favorecendo que o noso sistema inmunitario se inmunice fronte a esas bacterias e que as destrúa, claro. No caso dos virus facemos o mesmo, pero coa cápsida ou con proteínas da cápsida, vale? O tema é para conseguir vacinas contra esos virus. Aunque, bueno, xa falaremos de todos os tipos de vacinas que hai e todo o que é inmunoloxía cando cheguemos tanto aos próximos temas que son de microbioloxía, que hai unha parte, digamos, que vamos a estudiar o que estamos bebindo, que é o tema sanitario de como loitar contra infeccións provocadas por microorganismos como bacterias, virus, fungos, incluso protozoos. E tamén o estudiaremos no tema de inmunoloxía, falaremos de vacinas. Bueno, isto en canto a microorganismos. En canto a plantas, bueno, a veces provocamos mutacións en plantas, digamos, a búsqueda de que ao chou nos aparezca algunha mutación que nos mellore, nos produzca unha variedade desa planta con algunha mellora, ben, pois, porque se adiante o seu crecemento, ou porque sexa capaz esa planta de crecer en condicións máis duras ou con menos auga, por exemplo, vale? Estos son estudios que se fan. Aquí intervén moito o chou, é dicir, a mutación que se produzca nós non temos control, vale? Entonces, a ver, pode sonar a flauta e que nos aparezca unha mutación interesante. E o mesmo tamén se fai con animais, buscar animais que nos interesen por algún motivo, ¿no? Isto falaremos un pouco máis adiante, por exemplo, dos ratóns ou dos ratóns knockout, saberedes un pouco para que son. Vale, con esto acabamos a parte de mutación y empezaríamos a parte de enxeñería xenética e ADN recombinante. Bueno, decirvos que a enxeñería xenética é unha parte do que máis ampliamente chamamos biotecnoloxía, non? A biotecnoloxía, en xeral, a estudiaremos ou volveremos a falar dela no tema de microbioloxía, non? De microorganismos. Dentro da biotecnoloxía, unha parte que é a máis moderna, máis punteira, da que estades falando algunha vez, escoitades falar dela, é o que chamamos enxeñería xenética. Bueno, hai que decir que a enxeñería xenética se basa en procesos, en primeiro lugar, naturales, que suceden de forma natural. Isto se dá sobre todo en bacterias. En bacterias vemos que a veces, de forma natural, algunhas bacterias se transforman porque asimilan xenes de outras bacterias, vale? Isto é moi frecuente en bacterias que reciben esos xenes de outras bacterias mediante plásmidos ou mediante virus. Os plásmidos, vos acordades o que eran? Eran pequenos fragmentos de ADN circulares, pero que estaban aparte do que era o cromosoma bacteriano. Vale, nunha bacteria hai un cromosoma grande que é o cromosoma bacteriano que tamén é circular, pero despois hai pequenos fragmentos de ADN aparte que son pequenos e que son plásmidos, e os plásmidos teñen a facultade ou a característica que poden pasar con facilidade de unha bacteria a outra, con relativa facilidade, tampouco que sea tan fácil. Vale, entonces isto xa sucede na natureza, vale, o que acabo de decir, e isto sucede sobre todo en bacterias. En células eucariotas
tamén sucede, pero é máis raro. Isto se descubriu sobre todo en unhas bacterias que pertencen ao grupo das bacterias fixadoras de nitróxeno, que viven nas raíces de plantas leguminosas como os chícharos ou como, por exemplo, as fabas. Bueno, pois estas bacterias que pertencen ao xénero Agrobacterium, se descubriu que nas raíces, por exemplo, das cenorias eran capaces de pasar senes, os plásmidos destas bacterias pasaban senes ás células da raíz da cenoria para que a cenoria fabricase algún nutriente que necesitaba a bacteria. Entón estamos vendo como un plásmido está pasando de un procariota, que é a bacteria, o Agrobacterium, a unha célula eucariota, que son as células da cenoria, neste caso dun vegetal. Isto tamén sucede de forma natural, vale? Estas bacterias que son capaces de pasarse de un sitio a outro é o que lles chaman transposones. Pero bueno, tendo en conta estes exemplos que suceden na natureza, a enxeñería xenética o que intenta é imitar este proceso. O que intentamos é introducir senes novos en outros organismos, por exemplo en bacterias, que foi por onde se empezou, vale? O que normalmente vamos a facer é intentar introducir un sen que nos interesa a nós dentro dunha bacteria. Por que se escolleron as bacterias así como primeiro campo de estudio? Bueno, primeiro, porque as bacterias son moi cómodas, ¿no? Son fáciles de transportar, de manter, de alimentar, de almacenar, ¿vale? En segundo lugar, porque se reproducen moi rápido. Sabes que algunhas bacterias cada 20 minutos se poden reproducir. En terceiro lugar, porque a súa reproducción é moi simple. Se reproducen por bipartición, o cal non é necesario que teñan meiose, e eso nos evita o problema da recombinación xenética da meiose, vale? E en cuarto lugar, porque só teñen un cromosoma. Entonces, además estos cromosomas, recordadevos, como son un procariota, non teñen cromatina, só é o ADN, vale? Con isto evitamos o tema dos recesivos. Como só teñen un cromosoma, son haploides, non son diploides, non sei se me entendedes, só hai un cromosoma, non hai dous. Evitamos o problema dos recesivos ocultos, vale? Bueno, esta é a explicación por que a enxeñería xenética empezou a facerse con bacterias. E en que consiste a enxeñería xenética? Ou que pasos hai que seguir na enxeñería xenética? Bueno, básicamente podemos dividir o proceso de enxeñería xenética, este proceso de introducir senes no interior de outra célula, en este caso bacterias, podemos dividir en 3 pasos. O primeiro que temos que facer é recoñecer o fragmento de ADN que nos interesa, é dicir, o sen que nos interesa. Entonces, se eu teño un sen que me interesa, que é o que fago? Ese sen va a levar a información para codificar unha determinada proteína que mellor é o que me interesa, esa proteína, non? Entonces, no proceso está fabricando moitos RNA mensaseiros. Eu podo purificar o RNA mensaxeiro correspondente a ese sen que me interesa e utilizar ese RNA mensaxeiro que agora o teño purificado para identificar que fragmento do ADN se corresponde co sen. Para isto, o que faríamos sería seguir a complementariedade, é dicir, ese RNA mensaxeiro se va a colocar xusto en fronte do fragmento de ADN que o codificou, do correspondente, vale? Así identifico en que parte do cromosoma está o sen que me interesa. Que pasa? Que isto pode ser non tan sencillo. Se estamos falando de células eucariotas, o ADN en células eucariotas ten intróns. Entonces, e tamén a base de intróns teñe secuencia promotora, secuencia de terminación. Entón, en estes casos, no caso que sean células eucariotas, se utiliza moito que se chaman os DNA complementarios, que sería a partir do RNA mensaxeiro, utilizando a transcriptasa inversa, se vos acordades, fabricaríamos a secuencia do ADN correspondente ao sen, pero sin intróns e sin promotor e sin terminador, vale?
Si fora o sen que non me interesa non fora de célula eucariota, sino que fora de outra bacteria, pois non faría falta este proceso, vale? Bueno, unha vez que teño identificado o sen, que este sen pertenece en principio a unha célula, por exemplo, humana, vale? Agora o que teño que facer é aillar ese sen e introducir ese sen no ADN bacteriano. Entonces, o que temos que facer en primeiro lugar é cortar ese sen, non? O sen que me interesa, e despois hai que pegalo no cromosoma, é dicir, no ADN bacteriano. Para facer isto e obter o que se chama o ADN recombinante. O ADN recombinante sería que unha vez que temos xa pegado o sen que me interesa dentro do cromosoma bacteriano, non? Vale, pois para facer isto necesitamos varias cousas. Necesitamos en primeiro lugar o que se chaman secuenciadores de ADN. Os secuenciadores de ADN, tampouco vos vou a complicar moito a vida, é que utilizando sobre todo marcadores específicos, informática, espectrometría, o que facemos é adivinar rapidamente cal é a secuencia de nucleótidos do sen que aillamos e que agora cortamos, vale? En segundo lugar, como cortamos ese sen? Vale, xa o temos secuenciado, pero agora queremos cortalo, separalo do resto de ADN. Para iso utilizamos unhos enzimas que se coñecen co nome de enzimas de restricción, que cortan a molécula de ADN que queremos clonar pois de forma precisa, vale? Esta é a segunda cuestión clave, os enzimas de restricción. E unha vez que xa temos cortado o sen que queremos introducir dentro do ADN da bacteria, pois queda esa última parte. Hai que inocular ese sen que xa o temos cortado no ADN bacteriano. Como se fai isto? Bueno, pois isto nun primeiro momento se pode facer, pois, digamos, de xeito que digamos, intervén o azar. É dicir, eu podo intentar moitas veces e só de vez en cando vai a pasar isto, que ese sen se incorpora ao ADN bacteriano. Outra forma de incrementar as probabilidades, que é o que máis se utiliza hoxe en día, é utilizar o que se chama un vector de clonación. O vector de clonación suele ser, no caso de bacterias, suelen ser plásmidos. O que facemos é ese sen que acabamos de cortar, agora o pegamos a un plásmido. E ese plásmido, ahora que leva o ADN xa recombinante, facemos que pase ou que se introduzca na bacteria que nos interesa, vale? Con isto conseguimos que ese sen que nos interesa se recombine co ADN bacteriano. Ademais, non solamente isto, o facelo con plásmidos, os plásmidos teñen o que se chaman factores de replicación. Isto que quere decir que agora, se conseguimos que unha bacteria adquira ese plásmido recombinante que se leva o sen, que se introduzca dentro del, se esa célula se divide, os seus fillos, como este ten factores de replicación, os seus fillos xa van a ter tamén ese plásmido recombinante, cousa que non pasaba se non utilizamos plásmidos, vale? Bueno, e en terceiro lugar, unha vez que conseguimos unha bacteria que ten xa este ADN recombinante, o que nos interesa é que se multiplique moitísimo o número de clones, é dicir, dese RNA recombinante. Entonces, aquí hai, para facer isto, bueno, por que nos interesa tener moito número? Pois para investigación ou para afrontar os, bueno, necesitamos que o número sexa sempre grande para ter despois maiores garantías de éxito, vale? Como podemos conseguir aumentar moito o número de ADN recombinante? Bueno, hai dous métodos. Un, o que vos acabo de explicar, é se introducimos dentro dunha bacteria un plásmido que leve o sen que nos interesa, é dicir, conseguimos un plásmido de ADN recombinante. Se deixamos agora dividir moitísimas veces esa bacteria e despois extraemos
o sen clonado, pois vamos a ter miles de copias dese sen clonado, vale? Ese é un método. Pero hoxe en día hai outro método máis moderno, que seguramente tedes escoitado estes días falar a veces del na tele co tema do coronavirus, que é o que se chama a técnica de reacción en cadea da polimerasa, máis coñecida cos seus iniciais en inglés, que é PCR. Seguramente estes días tedes escoitado falar dos kits de detección PCR, que son os BOS, vale? Os que traen de China, estos os test rápidos, non son os BOS, porque a súa eficacia de detección do virus é máis baixa. Os BOS son os PCR, vale? E os PCR son os que fabrican aquí xa algunhas empresas, vale? Bueno, pois en que consiste esta técnica de reacción en cadea da polimerasa ou PCR? Bueno, pois hai que decir que esta técnica é previa a insertar o sen no plásmido, é dicir, antes de obter o DNA recombinante. O que facemos é aillamos o fragmento de ADN, que en principio é o sen que queremos clonar, e o que facemos con ese primeiro sen que temos, que acabamos de cortar coas enzimas de restricción, é, primeiro, desnaturalizamos o ADN, é dicir, separamos as hebras da cadea, vale? Isto se consigue pois con calor. Despois mesturamos esas hebras que están separadas con cebadores, que son pequenas secuencias, non? E utilizamos agora unha enzima que é a DNA polimerasa para que a partir desos cebadores comece a replicar as hebras do sen que queremos clonar. Con eso que facemos é multiplicar por miles ou máis, ou a veces por millóns, o número de copias dese sen que queremos clonar, vale? Unha vez que xa temos esas miles de copias ou millóns, é cando despois pasamos de novo ao que vos explicaba antes, ao tema de insertar esos senes en plásmidos para obter DNA recombinante. Isto é posible desde que se descubriu unha DNA polimerasa 1 que era estable para traballar con ela no laboratorio. Esta é unha DNA polimerasa 1 que se chama termoestable porque procede de unha bacteria que é a Thermus aquaticus, que é unha bacteria que soe vivir precisamente en mananciais de auga quente a 70 grados centígrados. Entón, como é estable a esas temperaturas tan elevadas, nos permite fabricar esas miles de copias no laboratorio, vale? Acordados que moitas enzimas, cando vimos o tema de enzima, as enzimas funcionan fora dos seres vivos, podemos utilizar o que elas fan habitualmente no laboratorio, vale? Bueno, para que sirve a enxeñería xenética? Bueno, pois a enxeñería xenética, en primeiro lugar, a súa aplicación fundamental precisamente é o estudio de os senes, é dicir, de como identificar os senes, cales son as súas secuencias, como se expresan, porque unhos senes se expresan en un determinado momento e en outros non, acordados cando dábamos o soperón LAC, o perón triptófano, non? A expresión do sen. Bueno, pues todo estudio de estos estudios de enxeñería xenética nos han permitido aprender esas cousas, vale? Isto en principio sería ciencia básica. Pero para que máis cousas sirven? Pois, por exemplo, os secuenciadores de ADN. Secuenciadores de ADN que ao longo dos anos foron mellorando moito, nos permitiron ir conocendo o xenoma de diferentes especies, porque o proceso cada vez o facíamos de forma máis rápida, vale? Así, no 2003 nos permitiu, mediante o proxecto Xenoma Humano, se conseguiu facer a secuencia completa do xenoma humano. E sabedes que a conclusión final é que había poucos senes, menos dos que se pensaba, uns 23.000, cando se pensaba que debía haber cerca de 50.000, vale? Isto é gracias aos secuenciadores de ADN. Hoxe en día, por exemplo, que están traballando co coronavirus, pois a secuencia do virus, que é pequena, porque é un ADN moi pequeno, está a mega secuenciar, vale? E incluso se ten descuberto que
Por poñervos un exemplo, a secuencia de ADN do virus aquí en España xa non é exactamente o mesmo que en China, ou por exemplo, o último que escoitei, que a secuencia do virus aquí en Galicia é idéntica da secuencia do virus en Madrid, o cal nos indica de onde ve o virus, ¿no? Por poñer un exemplo. Vale, pero non solamente nos permite localizar a secuencia, sino intentar averiguar a función de cada sen, ¿no? Pero bueno, outra técnica tamén moi interesante que falamos antes, a PCR. A PCR, por exemplo, é moi útil en medicina forense. Gracias a PCR podemos, de unha pequena mostra, obter miles ou incluso millóns de copias de determinadas secuencias de ADN. Isto que nos permite, o que vedes nas películas, de que os forenses, a partir de un pequeno fluido de un sospeitoso, son capaces de identificar o seu ADN e ver se coinciden, ¿no? Vale. Isto en principio o que son os secuenciadores de núcleo de ADN e as técnicas PCR. Pero hai máis aplicacións. Podemos utilizar estas técnicas de enxeñería xenética de ADN recombinante para obter vacinas. Podemos buscar, por exemplo, un sen de unha bacteria que produce alguna toxina e así utilizar esa toxina como vacina para que o corpo das persoas segregue anticorpos, vale? Este é un tipo de vacina. Tamén podemos facer técnicas de enxeñería xenética, por exemplo, para fabricar anticorpos contra unha determinada enfermedade. Podemos facer tamén para fabricar unha determinada hormona, pues, por exemplo, insulina humana. Se inoculamos o sen da insulina humana a unha bacteria, esa bacteria vai empezar a producir insulina humana para uso humano. Tamén se pode utilizar isto para diagnóstico de enfermedades xenéticas. Isto, digamos, en aplicaciones médicas, pero non solamente ten aplicacións médicas, tamén en aplicacións industriais. Podemos utilizar a enxeñería xenética para fabricar antibióticos ou para fabricar proteínas alimentarias en grandes cantidades. Ou podemos utilizar a enxeñería xenética para producir para producir organismos como bacterias que eliminan residuos. Por exemplo, se utilizan bacterias hoxe en día modificadas xenéticamente para loitar contra as mareas negras, o petróleo, eliminar o petróleo, etcétera. Vale, bueno. Antes de pasar bueno, non sei se pasar, bueno, vou a seguir polo libro. Isto, todo o que estamos falando é enxeñería xenética en bacterias, pero tamén se pode facer enxeñería xenética en eucariotas, sí. O que pasa é que en eucariotas é máis complicado. Básicamente hai dúas dificultades. Unha, que a maioría somos diploides, e a segunda é que temos reproducción sexual, o cal conleva meiose, o cal conleva recombinación. E a recombinación nos pode trastocar todos os nosos o que esperamos, non? De todas formas, ainda que é máis complicado, en eucariotas se fan cousas. Por exemplo, aquí o libro fala en plantas. As plantas teñen unha vantaxe con respecto aos animais, e que as plantas teñen tamén o que se coñece como reproducción vegetativa. Vos sabedes que unha planta, podemos coller unha parte da planta, por exemplo, como por exemplo estacas dunha árbore, e de cada estaca nace unha nova árbore. Vale, isto é moi útil porque unha vez que obteñamos un clon, é dicir, unha planta que leva xa un sen recombinante, pois por reproducción vegetativa podemos obter millóns de plantas semellantes, é dicir, de clons. Bueno, estas plantas que levan un sen que non é delas é o que se coñece co nome de plantas transxénicas, vale? Para inocular senes en estas plantas hai dous procedimentos. Un é o procedimento do agrobacterium, o que facía o agrobacterium, que era introducir un plásmido no interior da célula eucariota da planta. E hai outro método que é multiplicar moito por PCR o número de sens e despois unir estos sens, estos miles de copias do mesmo sen, o unimos a partículas metálicas e con isto bombardeamos o núcleo das células vegetais para ver se sona a flauta e en algunha delas se produce esa transferencia do sen e obtemos unha planta clonada, non?
Si por casualidad o chou obtemos algunha, pues despois se reproducen vegetativamente, obtemos miles ou millóns, vale? Bueno, estas plantas transxénicas hoxe en día están moi en discusión porque por varias polémicas. Unha é de seguridade, hai quen dice que poden transmitir resistencia fronte a determinadas enfermedades. Outro é por motivos económicos, porque acaban coas variedades autóctonas e que hai países que non poden pagar polas sementes transxénicas, porque estas sementes transxénicas son producidas por multinacionais que despois esas sementes as cobran ben, vale? E en terceiro lugar, por razóns sanitarias. E hai quen pensa que unha das causas de que cada vez haya máis alerxias, ademais da contaminación, é porque cada vez hai máis plantas transxénicas, vale? E no caso dos animais, pois nos animais tamén se fala de animais transxénicos, pero en ellos hai que decir que teñen unha, digamos, unha das vantaxes con respecto ás plantas, que nós non temos, os animais non solemos ter reproducción vegetativa. Entonces, para que as células que levan ADN recombinante orixinen novos fillos con tamén ADN recombinante, necesitamos que as células que se clonen sexan células embrionarias. Mellor dito, células germinais que estén nos embrións, vamos a ser máis precisos, vale? Entonces o sistema é facelo en embrións e ver se sona a flauta, e algunhas das células que levan o ADN recombinante son células germinais, porque entonces si son germinais pasará a descendencia despois desos individuos. Bueno, xa se ten conseguido, por exemplo, hai porcos que clonados que levan un xen que, digamos, impide o rexeitamento de órganos trasplantados, vale, por exemplo. Básicamente en animais, para que o que máis se utiliza en enxeñería xenética é para investigación, para obter o que se chaman, sobre todo isto faise con ratos knockout, que serían unhos ratos que gracias a enxeñería xenética temos inactivado ou conseguimos que se inactive un xen para averiguar cal é a súa función. É dicir, cando un xen non sabemos que é o que produce, pois o que intentamos é no laboratorio ter ratos que teñan ese xen inactivado, e entón sabemos que era o que producía ese xen, vale? Para facer iso, o que se fai é engadir ou eliminar fragmentos dese trozo de xen, inocular embrións de ratos con isto. Si temos sorte e inoculamos células germinais, isto se va a transmitir á descendencia. Esa descendencia va a levar, digamos, ese ADN recombinante. Na primeira xeración non se va a manifestar porque soe ser recesivo, entón teríamos que facer cruzamentos entre a descendencia ata obter organismos homocigóticos para ese xen inactivado, e entón aí averiguaremos pues, para que sirve ese xen, vale? Se coñecen como ratos knockout. E depois hai os contrarios, os ratos in, que aquí é introducir un xen novo no xenoma da especie, que antes non existía. E tamén decir que se utiliza a enxeñería xenética en animais para o que se coñece como terapia xénica. A terapia xénica é inocular xenes que producen algún tipo de sustancia curativa. Por exemplo, pois isto se está falando de persoas para que son diabéticos, inocular células NAI que leven o xen para, bueno, non exactamente o mesmo, pero sería, bueno, me estou enrollando, vale. Esto se utiliza, a terapia xénica, por exemplo, sería pues para intentar curar a diabetes, vale, ou por exemplo a terapia xénica para intentar curar o cancro de pulmón, vale. Que pasa? Que aquí sí que necesitamos un vector, e normalmente aquí suelen ser virus
atenuados, é dicir, virus que, por exemplo, pois son virus que vamos a meterlle ese sen para que o pase despois ás células que queremos que leven ese sen, non? Por exemplo, o sen que no caso dos diabéticos nos casos dos diabéticos que non producen insulina porque teñen malo sen que produce a insulina, pois conseguir que fabriquen insulina, vale? Modificando o seu sen. Bueno, eso que se conoce como terapia xénica, vale? E por último, me estou vindo a un vídeo moi largo, pero bueno, hai unha técnica que vos vou a poñer tamén unha imaxe con uns apuntes que non ven no libro porque é a técnica máis moderna hoxe en día. Esta técnica se coñece co nome de CRISPR, CRISPR. Eso serían as iniciais en inglés, traducidas ao español, ao castelán ou ao galego, serían repeticións palindrómicas curtas, agrupadas e regularmente interespaciadas. Vale, isto non é necesario que sepades, pero vamos coa explicación. Que sería a técnica CRISPR? Bueno, pois esta técnica se basa en secuencias de ADN en bacterias que conteñen fragmentos de ADN dun virus que atacaron previamente a esa bacteria. As bacterias o que van a facer é utilizar estas secuencias para detectar ou destruir o ADN do virus se este virus volve de novo a atacar estas bacterias. Isto que sucede na natureza, vale? Entonces, nós, a partir desta idea que sucede na natureza, desenvolvimos o que se coñece como a técnica CRISPR-Cas9. Bueno, esta técnica ou esta tecnoloxía consiste en utilizar os espaciadores das CRISPR para recoñecer as secuencias específicas e así guiar as nucleasas tipo Cas para cortar a ADN nos lugares desesados. É dicir, nos permite eliminar ou engadir trozos de ADN que queiramos. Me explico un pouco mellor. Para facer esta técnica, o que utilizamos son as CRISPR, e as CRISPR son secuencias repetitivas no ADN desa bacteria que se intercalan entre secuencias de virus. As secuencias de virus le chamamos ADN espaciador. Entonces, o ADN espaciador nos marca onde están esas secuencias repetitivas. E esas secuencias repetitivas guían a unhas enzimas que son as Cas9, que son do tipo nucleasas e que nos permiten cortar o ADN no sitio onde queiramos. Vale? Esta técnica CRISPR nos está facilitando moito o proceso de a inserción do sen inoculado no ADN bacteriano. Vale. Bueno, esta última técnica, xa vos digo que vos mando un pequeno resumo, vos la explico porque o libro non vos la trae, pero que ademais isto tampouco en selectividade, isto é demasiado moderno, en selectividade tampouco vos entra en principio, o que si vos entra é dos PCR, a PCR sí, e os secuenciadores de nucleótidos, pero esta en principio non, vale, pero que sepades o que é. Repeticións CRISPR, repeticións palindrómicas curtas, agrupadas e regularmente interespaciadas. Que significa palindrómicas? Palindrómicas é que se leen igual do dereito que do revés. Vale? Sabedes? Un palíndromo. Pois é isto. Vale? Bueno, e con isto acabamos este tema, vale? Bueno, xa vos lo poño ahora tamén cando suba o vídeo, pero o primeiro examen que vamos a facer va a ser destes dous temas, vale? E estes dous temas, por qué? Pois primeiro, porque son os dous primeiros, segundo, porque están relacionados, vale? Hai unha relación. Os seguintes dous temas, o seguinte examen será o de microbiología, que son dous temas,
e depois faremos outro máis, que será o tema de inmunoloxía. En principio esta é a idea, vale? Como a vosa selectividade se retarda, o vamos a tomar con calma, pero bueno, vamos avanzando pouco a pouco. Si nos sobra o tempo, o que faremos será repasar cousas das que dimos, vale? Pero polo menos ir avanzando, que non nos colla o touro, e bueno, e eso, estudiar. Entonces ide estudiando, aparte dos exercicios que vou a mandar, ide estudiando, porque a volta destas pseudo vacacións de Semana Santa en casa, pois teremos este primeiro examen. Ao mellor, isto non é seguro, como isto de facer o examen é algo novo, vou a facer algunha proba, vale? Entonces, ao mellor vos mando unha proba a mitad de Semana Santa, que non vai a ser o examen, é unha proba, pero que podedes entrar, cando unha vez que o teña subido a aula virtual, podedes entrar todas as veces que queirades, porque será como un exemplo de como pode ser o examen, vale? Incluso a mellor nesa proba non poño cousas que non teñen nada que ver con isto, pero é un pouco para que vos fagades unha idea. Si me dá tempo, que todavía teño que ver, porque, bueno, todo isto leva tempo. Bueno, pois nada máis, estudiad para o examen, facede as tarefas estas que vos mando, e nos vemos en principio, salvo novedad, o martes, que colgarei imagino que ou colgo a seguinte clase, ou colgo un vídeo das correccións da anterior tarefa, vale? Bueno, pois nada, boas vacacións.